Pergado, o mildio protector. Pergado é un funxicida cunha nova forma de actuación que protexe o viñedo dos ataques do mildeu. Pergado é un producto preventivo que é rápidamente fixado ás ceras das follas e uvas, evitando ser lavado pola chuvia e protexendo os crecementos posteriores. Pergado actúa especialmente no acio, onde se fixa para dar unha protección duradeira fronte ao mildeu. Pergado, man de santo para a viña, un demo para o mildeu. É un producto Singenta. Máis información na nosa web.